pertence ao noso patrimonio colectivo. Con este agasallo feito de voces femininas, damos paso á alcaldesa de Cangas, Araceli Gestido. Boa tarde a todas e a todos. Hoxe é o noso día grande, é o día grande para o noso país, para o noso idioma e, ademais, para a nosa vila, unha data moi ben escollida. Celebrámoslo todo e todos xuntos, porque nos facemos a cultura e ao mesmo tempo a cultura nos fai a nós. Estes 3 premios deste ano creo que demostran especialmente como se entrelaza a relación da cultura co pobo que somos. Como decía Lao, a cultura é a base do pobo, a cultura nace do pobo, e así debe de ser. E as institucións deben de contar con persoas como a él para apoiar a todas estas iniciativas que nos manteñen vivos e manteñen viva a nosa lingua, a nosa identidade. Unha persoa como a él que estivo potenciando durante tantos anos, lo dixo e no vídeo se veu moi ben, unha cantidade inxente de traballo apoiando a todo o movimento cultural do noso pobo que é inmenso. É difícil poñerlle palabras a toda unha vida de dedicación e sobre todo é difícil cubrir certos ocos que quedan. Ese é o reto que nos deixa aquí o amigo Lao, que decía que se o chegas a ver non se xubilaba, que se o chego a saber eu. Debeu de avisarme antes, que así xa me daba un pouco máis de tregua. Pero bueno, aquí estamos. Moitas grazas, transmitolle en nome de todo o Concello. Como non se pode pesar, polo menos levas o estatua esa que algo de peso, cando che entren as dúbidas, colleslle así o peso para que te sintas un pouco mellor, levas o agarimo e aprecio, penso que do pobo e de todos os teus compañeros e compañeiras do Concello de Cangas. Tamén aproveito para dar grazas non só a Lao, senón, como el decía, a todos os seus compañeiros deste Concello que fan posible que as cousas sigan adiante, sexan un pouco o motor deste pobo que temos. Despois temos Mornura, tamén máis de 30 anos xa de traxectoria, e a mí me pareceu maravillosa a mensaxe que eles mesmos deron, que a Adela nos deu, ao fin, ao cabo, reunirse para cantar, e o seu tamén, porque o meu pai canta tamén en unha coral. Ao final axuda a levar a vida mellor, a sentirse mellor, a compartir, porque cando compartimos os problemas son máis levadeiros. E se quedamos na casa sós e pechados, a vida é máis dura e un pouco máis triste se cadra. Porque incluso, como decían eles, cando estás triste, se te xuntas cos demais, danche ánimos, danche azos e sigues adiante. E o que consiguen, despois de seguir adiante tantos anos, é continuar regalándonos as súas cancións, os seus temas, as súas voces, como fixeron onte mesmo. Por tantos anos de dedicación, tantos anos de paixón, porque a música leva moitísima paixón dentro e nos fai despertar moitísimos sentimentos cada vez que os escoitamos. Grazas tamén para todos eles e elas e as súas familias, dende logo. E por último, o premio que máis engloba, que xa non é nin persoal nin grupal, é colectivo, é un premio social, é casi un premio para unha parroquia, que é moi especial, porque, bueno, de alguna maneira estamos recoñecendo unha das manifestacións culturais máis vivas, máis sentidas e máis nosas, como é o Entroido do Ío. Queremos poñer en valor, e debemos poñer en valor, aquilo que nos fai pobo, aquilo que nos une e que nos define, dende o máis fondo da tradición, e que sirve, sobre todo, me parece a mí, para crear comunidade. Eso me parece algo absolutamente trascendental. E poucas cousas hai os máis representativas da forza da nosa cultura popular como pode ser o Entroido do Ío.
Falamos dunha festa feita pola xente e para a xente. Unha vez máis, aí vemos o pobo ten forza propia, non necesita estímulos. Unha tradición que resistiu o esquecemento, a censura, o paso do tempo. Falamos pois, de algo que é moito máis dunha festa, que é a memoria colectiva, que é a lingua, que é a identidade e é unha cultura viva que se transforma e que non se rende nunca. Por todo isto que vos digo, e por todo que aínda está por contar, sen olvidar como fixeron os demais que subiron a este micro a falar, a este altavoz, recordar tamén as páxinas que foron quedando atrás, pero que quedan aí, non se perden, están na nosa memoria e viven en nós. Hoxe quedou orfa a familia de lembranzas, perdendo a Xosé Menduíña. Este ano foi un ano difícil, perdeuse tamén o Gaiteiriño, Bernardino, tamén Arguindeiro, foi un ano que de perdas, pero penso que sempre hai que quedarse co que se gaña, non co que se perde, co legado que nos deixaron. Evidentemente, a través do pobo vivo que somos, é que lle acabamos dando valor ao regalo que estas persoas nos entregaron. Pois con orgullo, o pobo de Cangas hoxe estamos entregando os nosos premios da cultura á Asociación Vivas do Ío, que en realidade é, como vos decía, todo o entroido do Ío, a Lao Graña e o Coro Mornura. Noraboa a todas as persoas premiadas hoxe, que ano tras ano mantedes viva a cultura de Cangas. Este premio voso e tamén é un pouco de todas e de todos nós. Moitas grazas, parabéns, e eu tamén me quero imbuir do espírito do entroido do Ío. Que viva o entroido do Ío, que viva Lao, que viva o Mornura e que viva o pobo de